Diario Cultural. Hoxe tamén toca falar de poesía, de música, de Vigo e quen sabe se de Jack Kerouac. Os 10.000 Maniacs tocando, cantando Hey Jack Kerouac, aí falando do novelista estadounidense e pioneiro da xeración beat, un nome que ademais pois vale de argumento para un festival de poesía que se fai en Vigo dende fai 8 anos. Temos do outro lado do teléfono Marcos de la Fuente, un dos culpables deste internacional festival Kerouac. Boas tardes, Marcos. Que tal? Boas tardes, como vai todo por aí? Todo ben. O ano pasado falamos ti máis eu na 7ª edición do festival, estábamos alucinando coa dimensión que colla ano tras ano o evento. Bueno, sí, a verdade, crecendo ano a ano tamén é un dos nosos obxectivos, non? Isto, pois mira, decían onte no Faro de Vigo, é un traballo de enxeñería poética, non? Pois tendendo pontes dende Galiza a Nova York, bueno, e tamén de Nova York a Galicia, se sabes que fai varios anos que levamos poetas galegos a Nova York, e tamén facemos outro recorrido que traer poetas neoyorquinos a Vigo, non? O Festival Kerouac, quen este escoitando, que non teña nin idea de que estamos a falar, aparte dese intercambio de poesía e de poetas, en que consiste? Que é o Festival Internacional Kerouac? Bueno, mira, primeiro é unha mostra, non? É un espectáculo para que a xente veña a velo, de poesía escénica, de spoken word, tamén de música, e tamén de performance, non? Nos tratamos primeiro de que a xente o pase ben, que iso é fundamental, non? E de que a xente descubra que a poesía é moito máis do que lle habían contado, non? Que a poesía pode ser vibrante, pode ser excitante, pode ser moi dinámica, e pode gustar non só os literatos cultivados, senón a todo o mundo, non? Entón, cando a xente ven ao noso festival, pois sempre ven sen moita idea do que pode pasar, pero sempre marcha moi contenta e moi sorprendida dicindo: pero isto tamén é poesía, non? Porque a música, as cancións de música tamén son poesía, as performances experimentais tamén teñen un componente poético, por suposto o slam, o spoken word, a poesía escénica, o hip hop, pois ten moito de lírica dentro, non? Cando comezastes fai 8 anos con esta idea, dicían, a onde irán estes toliños? Agora a 8ª edición, facedes os maiores en mellor forma que nunca. Sí, onde irán os tolos, non? Eso decía Kerouac tamén, non? Que a única xente que lle interesaba era a xente que está tola, non? E bueno, nos tratamos de facer algo diferente. O festival comenzou en 2010 en Vigo. Queríamos mostrar cosas que non había na cidade, queríamos tamén unificar a estea artística e a estea poética, non? A nos gustanos moito facer comunidade, porque creemos que xuntos pois somos máis fortes, non? Máis fortes. Despois de Vigo, por esta influencia que tiñamos da xeración beat, pois decidimos tamén montar o festival en Nova York, non? Desto xa fai 4 anos, fíxate, hoxe comeza a 4ª edición aquí en Nova York do festival, e tamén este ano pois fixemos a primeira edición en Cidade de México, pois sempre isto é importante, levando o galego con nós, claro. Marcos, como se artella un festival destas características? Estamos falando de Nova York, de Cidade de México, de Vigo, de máis de 150 poetas, músicos que pasaron polas vosas edicións. Eu non quero nin pensar o traballo que hai detrás. Sí, pois mira, moito traballo, estamos Vanessa Álvarez e máis eu detrás de todo isto.
que basicamente somos dúas persoas que facemos o traballo de 10, non? E logo, pois, moita xente que colabora, que apoia, que cree no festival, non? Que cree nesta idea, neste festival que casi o comezo dun movimento, non? Sempre esta idea romántica de permanecer no tempo coa túa obra, verdade? Coas cousas que faz. Eu penso que esta idea é moi contagiosa, non? Que a xente ve que nós de verdade estamos apaixoados por isto que facemos, creemos por isto que facemos, tamén é un pouco darlle voz, facer de altavoz de todos estes poetas de Galiza, de Ciudad de México, de Nova York, que van dunha cidade a outra con esta ilusión, non? Tamén sempre buscando apoios, non? Sobre todo apoios económicos, sponsors, que nos permitan facer estas cousas, que, claro, cando lle falas a xente de poesía, pois sempre custa, non? Custa un poquinho máis, pero penso que cada vez, cada ano, está máis normalizado isto da poesía como un espectáculo, non? Estás en Nova York entre o 3 e o 6 estes días, a cuarta edición deste Festival Kerouac aí na cidade de Nova York, un festival de poesía, de música, pero moito máis arredores, non, arredores da idea. Sí, moito máis, establecer prácticamente unha comunidade. Fíxate, mira, onte chegou de Barcelona, chegou a Marina Oroza, a filla de Carlos Oroza, o mítico poeta de Viveiro, que tamén é un poeta bin, non? O poeta bin que tivemos na Galiza, pois hoxe chegou Boiza dende Vigo, tamén vendrá Coqui, o poeta da Guarda. Bueno, isto é moito máis que un festival, non? Por suposto, se construe unha ponte, levar poetas dun lado a outro, espallar a nosa poesía galega, tamén a poesía do resto de España por Nova York e México, de facer o contrario, non? Entón, bueno, eu invito a todo o mundo a que averigua, a que investigue, a que entre nas redes, no noso Facebook, no Instagram, a que vexa que é realmente o Festival Kerouac, non? E que se sume a esta idea, non? Que tamén espalle, que tamén comparta, que tamén sinta esta paixón, este romanticismo que sentimos nós pola cultura, pola poesía e por facer comunidade. Marcos, non te movas moito, non alonxes moito o teléfono da túa boca, porque estamos disculpa. perdémoste por momentos. Converter a poesía en tendencia, Marcos, ese é o obxectivo final, non, deste festival. Sí, bueno, penso que hai varios obxectivos, non? Sí que nos pensamos que un mundo con máis poesía sería un mundo mellor, non? Trátase tamén de cultivar a sensibilidade, de cultivar a empatía, non? Non é que por recitar uns versos vayas a ser mellor persoa, pero seguramente si tes esa ilusión, se tes esa curiosidade, non? Se tes esa man aberta, pois sí que hemos ser todos mellor persoas, non? Neste sentido, o festival tamén é unha metáfora, non? Unha metáfora de unión, de tender pontes, de tender mans, de borrar fronteiras, non? De unificarse un pouco, non? Agora nestes tempos que parece que todo é separarse, que todo é levantar muros, non? Pois nós tamén queremos dar exemplo con isto, bueno, demostrar que a poesía pois é necesaria para a vida e pode facer que a nosa vida sea mellor. Varios conceptos, Poetry on Board, que? Bueno, Poetry on Board este é un concepto que nos gusta moito e que xa fixemos na Ría de Vigo, que é un pouco levar os poetas a recitar nun barco, non? Neste caso, pois mira, na Ría de Vigo levábamos de Vigo a Cangas, e logo voltábamos, non? Pois imagínate os poetas de Nova York aí recitando no barco que iba a Cangas, encantados estaban. E logo aquí en Nova York facemos o mismo no barco que va de Manhattan a Brooklyn, non? Tamén con poetas españois e tamén con poetas neoyorquinos, non? Isto viña un pouco polo tema de
de ser todos poetas atlánticos, non? Estábamos buscando denominadores comuns. Tanto Galiza como Nova York pois están no Océano Atlántico e pensábamos que isto podía ser algo moi potente, non? O mar, os poetas recitando sobre o mar, bueno, unha paisaxe espectacular, tanto na ría de Vigo como aquí no East River de Nova York. E outro concepto, Latexo Beat. Latexo Beat, sí, importante tamén. Pois Latexo Beat é un libro que sacou Editorial Galaxia con a colaboración da Deputación de Pontevedra, onde están reflexados pois todos os poetas que participaron ata o ano pasado nas edicións do Kerouac. Isto é importante porque con este libro xa hai algo sólido, non? Xa hai algo que vai permanecer, hai máis cousas, por suposto, non? Pero, bueno, tamén é outro denominador común, porque no libro, pois, hai poetas de Estados Unidos, hai poetas galegos, poetas españoles, e tamén algo que nos gusta moito, hai poetas xóvenes e poetas consagrados, non? Este non é só un festival no que vean as luminarias, sino que tamén é un festival que funciona como mostra da nova poesía que está a suceder tanto en Galicia como en Estados Unidos. Marcos de la Fuente, deixámoste aí en Nova York disfrutando da cidade, disfrutando da poesía, artellando unha cousa tan bonita, non, como ese festival Kerouac, que por certo, se alguén está escoitando, pode buscalo aí por internet, festivalkerouac.com, e atopa toda a información. Moitísimas grazas por atendernos, Marcos. Boa tarde, parabéns a ti e a Vanessa por artellar todo este universo alrededor da poesía. Grazas a vos, unha aperta grande dende Nova York. Apertas.